corazón un proyecto ante el brutal asesinato de la profesora Laura Luelmo. E que nos unimos a toda a sociedade na denuncia contra a violencia e os malos tratos para que ninguna muller, polo feito de ser muller, poida estar indefensa e que ninguna, á hora de facer calquera actividade da súa vida cotiá, poida sentir medo. Debemos de poder sair de noite ou de día sen ter que mirar de reollo e sen pensar que estamos a facer unha cousa perigosa. Temos dereito a correr sen medo e non correr por medo. Con este minuto de silencio queremos expresar a nosa repulsa polo asesinato de Laura e por todas as mulleres asesinadas que non volverán a sair á rúa nunca. ¡Preparados! ¡Listos ya! ¡Vamos!